os orzamentos ascenden este ano a 12.161.000, que representa un 4,83% de aumento sobre os do ano pasado. Bueno, a grandes rasgos, os orzamentos, bueno, en realidad son austeros, como corresponde a unha situación de crisis na que nos atopamos, non? Entonces, podemos analizar un pouco as cifras sin detenernos, vamos, sin demorarnos moito no desenrolo, porque é un tema aburrido despois de todo, ¿no? O das cifras. Bueno, entonces, por lo que respecta a ingresos corrientes, que incluyen impostos directos, indirectos, tasas, digamos, todo o que se cobra aos veciños, temos un montante de 11.233.000. Despois está o capítulo de transferencias de capital e activos e pasivos financeiros, que nos darían 997.694. Sí, para irnos centrando, por exemplo, neste punto, eso implica algunha subida en canto ao que teñen que pagar os veciños, algunhas tasas, ou mantéñense exactamente igual, ou incluso baixan, non sei? A nivel fiscal, non, subiron, os ingresos subiron, en concreto, os ingresos corrientes, que é o que estamos falando, subiron en concreto un 3,79. Efectivamente subiron, pero digamos que a presión fiscal sobre os veciños non se aumentou en absoluto. O que pasa que xa hai unas, por exemplo, as tasas subiron un 2%, como o índice, incluso menos que o IPC, e os impostos, entre un problema de padróns tamén, que poden aumentar, ou que xa o Estado tamén ordena subir, ¿no? Entón, a suba do 3,79 é, digamos, a considerada digamos, normal, como nos ordenan desde tal, e respecto ás tasas, pois sí, non subeu nin o IPC, para atalo, digamos, aos precios reais, ¿no? Eso por lo que representa aos ingresos. Entonces, por lo que representa aos gastos... Sí, que aí é onde se define realmente o que se quere facer. Os gastos, bueno, pero o que se quere facer tamén depende do que se ingresou, claro. Se non se define, pero depende de todo o ingresado. Entonces, en lo que respecta aos gastos, temos que os gastos correntes subiron un 6,55, representan 9.828.000, subiron con respecto ao ano 2008, pero, bueno, sobre isto tamén temos que decir que por primeira vez o capítulo 2 de gastos corrientes, porque, bueno, globalmente se habla de gastos corrientes, pero incluye gasto persoal, gastos corrientes de suministros e demais, e salarios, pero pues tamén luz, electricidade. Efectivamente, os suministros e transferencias corrientes son as subvencións que se lle dan a subvencións sociais, deportivas, o tal. Bueno, entonces, eu quero sinalar que este ano o capítulo 2, por primeira vez, que eu, desde que eu polo menos estou aí, baixou moi pouca cousa, o sea, digamos, casi que quedou igual, ¿no? Porque bajou un 0,07, pero é un gran esforzo que fixemos, porque respecto aos gastos correntes, que parece que simplemente é para manter a marcha, digamos, a maquinaria, non? Do Concello, non é así hoxe en día, non é así porque os veciños demandan moitos servizos que hai que pagar a través destes gastos correntes. Podemos falar da axuda no fogar, podemos falar de conciliar a vida familiar e laboral, entonces o aumento en deportes, os pabillóns hai que abrirlos a todas horas, agora mismo, e incluso, bueno, con lo que respecta ás transferencias, tamén se solicitan unha serie de subvencións e tal, que cada ano van aumentando as cantidades. Pois mira, as subvencións para fins sociais, claro, deportivas o tal, aumentaron este ano en 203.000. Os gastos financieros baixaron un pouco, porque foi posible se prevé a baixada dos tipos de interés. Gastos financieros son os intereses o que se paga, o que pagamos todos aos bancos realmente. Sí, por la hipoteca, pues claro, aquí non hai hipotecas, pero al final hai que pagalo. Entonces, o capítulo 2 de gastos corrientes baixou en 3.491. Non é significativo. O que sí é significativo é que continuamente aumentan esos gastos, que nós pensamos que nestes últimos anos non só é un gasto que se vai a dedicar, digamos, a manter o Concello, sino que hai unha demanda cada vez máis grande, non? Dos veciños demandando por servicios de todo tipo.